defensa dos servizos públicos, nomeadamente en apoio ás reivindicacións do colectivo dos bombeiros en Vigo, que levan tempo vendo como as súas condicións laborais se precarizan ata o límite. Decidimos facer este acto aquí na rúa porque pensamos que é importante darlle visibilidade á campaña Vigo sen bombeiros que está levando a cabo. Bueno, porque eu estou segura de que boa parte da xente que anda agora pola rúa tamén tivo que acudir en algunha ocasión os servicios dos bombeiros, para dar visibilidade a esta situación que nos meses de verán, como logo nos contarán, vai empeorar. A defensa dos servizos públicos é un pilar fundamental para nós. Cando os servizos deixan de defenderse, entra o negocio polo medio, a depauperización do servizo, sempre se reflicte nas condicións laborais e ao final na sociedade que é a usuaria última deste servizo. Estamos vendo nestes momentos tamén outros conflictos relacionados co sector público, como a movilización do persoal da sanidade, que reclama unha atención primaria axeitada para os pacientes, ou as traballadoras do ensino público de 0 a 3 anos, que exixen un soldo digno por un traballo que coidar, atender e formar as crianzas máis novas, ou tamén o colectivo de socorristas que está defendendo, entre outras demandas, que se amplíe os servizos 4 meses de verán. Ao final, sempre repercute na sociedade en xeral. Ben, para falar dos servizos públicos en Vigo, temos a Rubén Pérez, que é concelleiro da Marea de Vigo. Leva xa tempo fiscalizando as contas municipais, malia os atrancos e opacidade varias veces denunciada. Logo pasaremos a palabra a tres representantes do colectivo dos bombeiros, que son Miguel Uclés, delegado de SIDA, David Salgueiro e David Mosquera da CUT. Nada, para rematar, só quería defender a xestión totalmente pública dos servizos, que sempre é máis próxima á sociedade, á situación socioeconómica das familias, que revirte en condicións laborais máis mellores, que o público ten que revertir sempre no público sin que haxa unha empresa a tirar beneficios. E máis nada, paso a palabra a Rubén. Moitas gracias. Bueno, boas tardes, agradecer ao Partido Comunista de Galicia que faga esta reflexión e que se faga na rúa, porque independentemente dos procesos electorais que vimos de vivir e que obviamente van marcar unha legislatura imposible, nin no edificio no Concello, nin nas partes máis formais onde facemos política, vamos a ser capaces de visibilizar os grandes problemas que teñen esta cidade. E cando se intenten visibilizar os grandes problemas que teñen esta cidade, pois teremos un montón de medios de comunicación dopados con dinheiro público que seguramente van a facer todo o contrario do que queremos faceros aquí. Eu agradecer que, por fin, haxa colectivos de traballadores ben organizados no Concello que empecen a visibilizar o que é a podredume da contratación pública deste Concello, o que é a situación dos servicios públicos esenciais e o que é a situación, ademais, nun goberno que se di socialista, que se di que un goberno que ademais atesora entre os seus concelleiros varios exsecretarios xerais de sindicatos importantes nesta comarca e que están facendo das peores políticas en materia laboral que eu, como pouco tempo que levo de concelleiro, pero pola pouca experiencia tamén
que teña eu, pero acreditada coa experiencia que teñen moitos compañeiros nós, algunhas cuestións que se tomaron, decisións que se tomaron, en concreto, ademais, con cuestións derivadas do Servicio de Extinción de Incendios, son das cousas máis graves que temos vivido concelleiros e concelleiras da Unidade Popular, de Izquierda Unida, de moitísimos espacios, que temos visto e, ademais, comparando e chamando a compañeros de outros concellos e dicindo non me creo que un alcalde socialista firmara determinadas cuestións que están enriba da mesa. Non? Como precisamente eles, eu creo que van a ser os que poñan enriba da mesa como está a situación do servicio, como está a situación e, ademais, as amenazas, as coaccións, eu quería facer unha pequena reflexión sobre como chegamos a esta situación, porque esta situación ten responsabilidades. E esta situación hai responsabilidades políticas evidentes de gobernos que decidiron que as plantillas públicas se iban a articular en base a criterios absolutamente neoliberais, e tamén hai responsabilidades sindicais. Hai responsabilidades sindicais e hai responsabilidades de comités de empresa, e ademais eu fun o primeiro concelleiro que foi aos xulgados para evitar que determinadas xefaturas foran a dedo, e o propio secretario municipal no seu informe decía: bueno, hombre, es que esto leva 40 anos facéndose así. O sea, levase 40 anos pois poñendo o xefe de bombeiros a dedo, levase 40 anos poñendo a 100 xefaturas de servicio, os grupos a 1 e os grupos a 2 do concello, por encomenda de funcións, pois a xente a dedo, é dicir, o xefe de contratación, a persoa posta a dedo polo concelleiro que leva fomento, o xefe de negociado, o xefe de casi dos servicios esenciais, pois son xente que ocupa esa plaza de maneira eventual. E iso parte do problema, porque os favores políticos son logo tamén os que repercuten en determinadas actuacións, en informes que se remiten ás mesas de contratación, en un montón de cuestións. E, por lo tanto, eu sigo pensando que faltou tutela sindical, que faltou unha acción proactiva por parte dos sindicatos no momento en que era posible ir recuperando emprego. Eu quería poñer tamén algunhas pequenas, logo direi, algunhas cuestións que pasaron neste concello e que aínda se pode, se hai vontade política, resolver. E logo hai unha responsabilidade política. E ademais de responsabilidade política, non pensemos só no Partido Popular, é que a primeira vez que se mete as tasas de reposición por debaixo do 100%, é dicir, de que cada de 100 traballadores públicos que se xubilaban ata o ano 2009 se podía repoñer o 100%, e é o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero que decide empezar unha tasa de reposición do 30%, e de cada 100 persoas, é certo que hai corpos que logo se foron modulando como bombeiros e policías, pero en do ano 2009, que se empezou coa tasa de reposición do 30%, ata o ano 2011, que se decide cero, é dicir, que hubo momentos nos que, por exemplo, traballadores sociais ou personal administrativo se xubilaban 100 e se repoñían absolutamente cero, perdimos casi un 30 un 40% de emprego público en todos os concellos. E de nada vale que agora, en último momento, volvamos a poñer unha tasa de reposición do 100% ou plantexemos incluso 108% para os concellos que estén saneados cando perdimos a un 30% de emprego público. Toda esta situación dos bombeiros de Vigo non é só que saquemos as OPEs que podamos agora, sino o compromiso político de recuperar o emprego perdido cando menos nos anos iniciais da crisis, que foi un auténtico destroce. E sobre todo hai que explicarle tamén a xente que as cuestións que están evitando que podamos crear máis sector público, que podamos ter máis emprego público, que podamos facer contratación maior para determinadas cuestións que reforzan os servicios, sigue sendo unha lei do ano 2012 que o Partido Socialista non quiso enmendar, que a lei de estabilidade e racionalidade das administracións públicas, que impide, entre outras cousas, que podamos considerar que os bombeiros de Vigo cubren unha poboación efectiva, porque non é só bombeiros de Vigo, sino que son de casi todos os concellos os que están chamados a ser área metropolitana futura, que podamos incorporar pois determinados criterios de gasto público nestas cuestións. Que nos preocupa a nós? Bueno, pues nos preocupa que non hai ninguna vontade na configuración do goberno. A mí, polo menos, me da igual cantos ministros están repartindo ou cale o debate sobre traicións, casi como se fora isto unha telenovela. A nós, polo menos, como persoas de esquerda, nos preocupa que todo o que ten que ver con emprego público, todo o que ten que ver con recuperar a autonomía municipal e capacidade financiera dos concellos, nin se está falando nas negociacións do novo goberno. E iso significa que, aínda que gobernos progresistas queiran avanzar en dotar máis personal aos bombeiros, aos sectores importantes dos servicios públicos, as coberturas importantes do emprego público, pois que vamos a ter un goberno configurado que seguramente non pensa nisso.
Que consideramos nós, xa para ir rematando, que hai que facer aquí? Obviamente, abrir unha mesa de negociación ampla. E a mesa de negociación amplia é que hai que reconhecer que tamén hai instrumentos que non son só as seccións sindicais constituídas, que non son só os comités de empresa, que tamén os bombeiros terán dereito a facer plataformas de opinión e aportar propostas políticas nesta cuestión. Porque para nós o comité de empresa non está funcionando nesta cuestión. E creo, ademais, yo dixemos por activa e por pasiva, e foi un dos motivos que sustanciou algunhas denuncias que nos pusemos sobre o proceso de contratación pública. E que hai que facer ademais? Bueno, pois, creo que os perfiles do novo goberno local non van a axudar. A ministra Elena Espinosa, como exministra, como concelleira de emprego, como concelleira que vai a levar a negociación, pois creemos, nos temos os precedentes de como negociaban a súa empresa e como negociaba cos sindicatos do metal. Por lo tanto, temos poucas expectativas en que a negociación se son unha negociación tranquila. E que, ademais, ainda poñendo en riba da mesa pois as sopes pendentes, aínda que saian adiante ou non prosperen os recursos que nos esperemos que prosperen contra certos procesos de selección completamente opacos, ademais precisamente foi en Bombeiros donde para nós hai un sistema de oposición para nós exemplar, que foi unha desabsento conductor, creo que foi, das mellores procesos de selección que vimos nós no Concello, ademais a seguimos como exemplo do que tería que ser todos os procesos de selección, pois creemos que non vai haber unha por lo menos proactividades por parte do goberno local por solventar isto na OPE, e ainda solventando na OPE nos quedaremos ainda a moitísimos números da cantidad de bombeiros que precisamos. Como resumo, non están xogo só a cuestión, unha cuestión laboral, non están xogo só a cuestión mínimamente formal de unha plantilla municipal que se move, e que aquí están xogo ahora mismo vidas de vigueses e viguesas. Nos podemos ver in situ. En algún momento moi concreto non hubo nin siquiera posibilidade en algún parque de sacar un camión porque ese día non había un conductor. 10 minutos, 15 minutos nun incendio, nun tráfico, nunha situación de risco é vidas humanas. E, por lo tanto, o que estamos xogando aquí non é unha cuestión exclusivamente salarial. E, por lo tanto, no momento que esa movilización, non só o apoio debería de ser da ciudadanía máis consciente, sino que toda a cidade de Vigo debería dar ya a importancia que ten ter unha situación como esta. E remato. Espero que prospere judicialmente o recurso, non sei a fórmula jurídica, que se presentou contra decreto do Concello. Que un goberno socialista, que un concelleiro que foi secretario xeral dun sindicato, firme un decreto que obliga casi manu militar a facer o equivalente ás nosas horas extras nos sectores privados, é dicir, te obligo a reforzar, te obligo a que veñas a facer un turno. Eso que en Citroën fai o sindicato amarillo amenazando, pero non o pon por escrito, porque se o pon por escrito van directamente á magistratura de traballo. Eso que nas empresas os delegados sempre denunciamos de cando alguén lle insinuaban que tiña que quedarse a reforzar, eso se firma por escrito, se leva a unha xunta de goberno e se pon como algo normal. Eu creo que eso non hai ahora mesmo ninguna justificación para xente que foi coherente, non quiso facer horas extras porque sabían que destrozaban o público, que eso esté firmado ahora mesmo por escrito. Espero que prospere a vosa movilización, espero que prospere sobre todo ese recurso, e se algún concelleiro hai que pedirle a dimisión por telo firmado, deberíamos facelo porque é bochornoso que está pasando, pues, sobre todo a cuestión do reforzo. Son máis de 40.000 horas o ano, casi rozando os 40.000 que se fan, e obviamente non lle podes obligar a unha persoa que non quere facer unha hora extra, un reforzo, non lle podes ofrecer por ler, ¿no? Eu creo que para ir empezando, pues, un pouco de resumo está ben, eu creo que os que teñen que falar son eles, que a situación a viven dunha maneira máis viva. Gracias. Bueno, gracias Rubén por el discurso que diste a la situación que estamos viviendo. Gracias a vosotros por venir a atender la exposición que vamos a hacer de la situación que tenemos y sobre todo que nos afecta a nosotros, pero directamente también nos afecta al ciudadano. Entonces, gracias por venir a escucharnos. Gracias también al Partido Comunista Gallego, que tivo a delicadeza de facer hincapé no conflito que temos e darnos a oportunidade de estar aquí para explicar a situación. Bueno, vou arrancar un pouco con unha entrada facendo hincapé no que pon os eslóganes que temos nas camisetas, que non todo é o que aparece, ¿no?
De primeras vamos a facer un desmentido sobre as críticas que fai a prensa, os partidos políticos, da situación que viven os bombeiros nos parques, que somos un colectivo favorecido, non sei por lo que o dicen, pero bueno, eu vou desmentido. Ante a oleada de artigos e comentarios de prensa criticando o noso colectivo, chegamos ao insulto en repetidas ocasións, falseando a realidade e intentando crear de novo un clima de linchamento social. Quero explicar diante de vos o que é ser bombeiros de Vigo e por que estamos aquí, as reivindicaciones que isto nos conlleva. Isto é un servicio público de bombeiros, é un servicio esencial que hai que cubrir 365 días ao ano, 24 horas ao día, traballando en turnos de 24 horas, e que ven a decir que facemos unhas 67 quendas o ano, que solen ser sobre unhas 1600 horas anuais. Nos poñan o horario que nos poñan, vamos a ter días de descanso, porque coa plantilla que hai temos que facer noites, domingos e festivos. Non sei por que lle chama a atención a xente o noso horario 24 horas de quenda. Por suposto que en 24 horas temos tempo para facer de todo, temos tempo para ver a televisión, temos tempo para entrenar, para facer deporte, temos tempo para ler. Pero acaso creen que na quenda de urxencias dun hospital é sempre como a dunha noite de San Xoán? Creen que cos grandes médicos dos Sergas están todas as gardas atendendo paradas cardíacas ou accidentados? Por que dicen que os bombeiros non traballan nada e que non nos ocorre dicir o mesmo de outros servicios de seguridade que tamén teñen quendas de 12 ou 24 horas? Por favor, déxense de demagoxas estúpidas. Parece ser que para algún a solución vese en voltar o modelo de emerxencias dos anos 70 ou 80, voluntarios escasamente preparados nas súas casas, os que se desactivaba cando había un sinistro. Ben, pero entón que non se queixen se teñen un accidente de tráfico ou se lles incendia a casa, porque os bombeiros tardarán unha hora ou media hora en chegar, e cando cheguen non saberán o que facer. Só temos que ver os nosos países veciños máis desarrollados da comunidade europea, os con servizos de bombeiros públicos fortemente profesionalizados, afastados de todo tema voluntariado. Hai outra pregunta que, bueno, que os bombeiros cobramos moito. Como funcionarios públicos estamos dentro da lei de transparencia e non temos nada que ocultar. Un bombeiro cobra aproximadamente unhos 1.750 euros, sen contar a súa antigüedade. Non temos as pagas extras incluídas. Dende logo, coa vergoña de salarios de miseria que se cobra neste país, a nosa nómina pode parecer unha pasada. E que nadie se lembra do noso salario cando nos anos de bonanza calquera albanel banquero levaba case o dobre. Nos, os funcionarios en xeral, éramos os tontos, os pringaos, que non tiñamos que conformarnos con subidas por debaixo do IPC, mentras que calquer colectivo con menos formación sacaba unha pasta en traballos menos cualificados. O Servicio de Bombeiros de Vigo está tan deficitario de personal que para manter as dotacións de bombeiros para os dous parques estamos obrigados á entrada na diabólica roda das gardas extras. E lle chamo diabólica roda das gardas extras porque é o arma que dispón a administración para non crear emprego público. O exemplo o temos o Goberno Municipal, que decidiu no ano 2010 que reducirnos os mínimos de bombeiros para a cidade de Vigo e a súa área metropolitana, de 24 bombeiros que éramos a 21. Todo isto por problemas de falta de persoal, que se foi agravando ata chegar a 2018, no que se chegou a contabilizar que facíamos máis de 38.000 horas extras o ano. O envellecemento da plantilla cunha media idade de uns 50 anos, a escasa creación de emprego por parte da administración, facía que a balanza nunca se equilibrase. Marchaba máis xente da que entraba. Chegamos a ter unha plantilla de case 140 bombeiros e agora, no 2019, somos 102 bombeiros operativos para toda a cidade de Vigo e a súa área metropolitana. Estamos falando de medio millón de habitantes. Toda esta falta de previsión durante anos, abandono por parte do Concello de cara ao Servicio de Bombeiros, conleva a que, por exemplo, non teñamos unha parte importante do servicio como a escala xerárquica de mandos, tendo que os bombeiros máis veteranos realizar función de mando e incluso de sarxento. O xefe do servicio anda desaparecido, non se sabe nada del desde fai tempo.
Todo esto conlleva ter que asumir responsabilidades para as cales os compañeros nin están preparados nin formados, que non teñen por que asumir esa responsabilidade, a non ser que non lo impoñan como si ben imposto no seu noso regulamento interno, e mentres o Concello tirando balos fora. Despois de anos cunha carga de traballo brutal e vendo o deterioro do servicio e toda a plantilla tomamos a decisión de sairnos da roda diabólica das horas extras negándonos a facelas. O que conseguimos con isto é ver a realidade dos bombeiros de Vigo e que vos aveades. Colapso do servicio, o non facer horas extras imposible cubrir os mínimos de 21 que estableceron no ano 2010 para a cidade, tendo en certas ocasións que pechar o parque auxiliar de Balaídos, quedando toda a parte sur da cidade e a súa área metropolitana e extra radio completamente descuberto. Hubo días no que toda a cidade de Vigo quedou cuberta por 9 bombeiros para todo o área que cubrimos. Isto non sabe a prensa, claro. Isto o dicimos nós, que somos os que vivimos. Imposible e imposible desenvolver as nosas intervencións de forma profesional, sin poder cumprir os protocolos de actuación que temos desenrolado para todo tipo de emerxencias, o que conleva isto a realizar un servicio precario, non profesional e poñendo en perigo a nosa seguridade e a dos cidadáns. En vez de o Concello sentarse con nós a negociar a situación para arranxela canto antes, o que fan é dictar un decreto municipal no que nos informan que quedan suspendidos os nosos descansos e estamos obrigados a ir a traballar cando o Concello non lo dice, vulnerando os nosos dereitos fundamentais. Vendo con esta orden dictatorial por parte do Concello a facer en certas ocasións máis de 70 horas semanais, chegan cousas como a falta de conciliación familiar, o agotamento físico, estrés laboral, ansiedade, etc. Que conleva isto? Imposibilidade de traballar con seguridade de cara a nós e o cidadán, descompensación de idade nas dotacións. Cando vamos nos camións de bombeiros, a veces vamos 6 compañeros no camión, vai un con 20 anos e 3 con 57 anos, máis o mando que vai diante, que tendrá unha mínima de 50 anos, e o conductor. Entón, bueno, se hai que subir a un piso 12 con outro día en Navia, pois aí contarás a un home de 57 anos que ten que subir e volver a baixar e volver a subir, a ver que che conta. A última xogada do Concello para limpar un pouco a imaxe do servicio e incluir nas dotacións a última promoción do ano 2014, 15 e 16. Porque claro, eles dicen que meten ofertas de emprego, pero claro, meten ofertas de emprego a contagotas. E aquí no servicio de bombeiros se xeneraliza. Non todos somos bombeiros. Hai bombeiros, hai condutores bombeiros, hai bombeiros que se encargan da sala de comunicacións, hai sarxentos, hai cabos, hai oficiales e hai suboficiales. Entón, claro, falamos de bombeiros, todo vai incluído. Entón, a última oferta de emprego meteron 10 bombeiros e 2 condutores. Eses 10 bombeiros e 2 condutores os meteron e, de momento, os teñen como funcionarios en prácticas, porque teñen que pasar un proceso de formación de ata 3 meses. Como ven a situación que estamos, que nin con o decreto que nos pusieron logan cumplir os mínimos de 21, só se lles ocurre unha idea, que estamos pendentes de si é legal ou non é legal, e ver que eles os meten a traballar como funcionarios en práctica, sin ningún tipo de formación. Entón temos que ir nun camión de bombeiros con xente que non está formada. Temos que estar pendente nosa e pendente do compañeiro que acaba de entrar. E para ir rematando, o que conleva isto é a estar traballando en intervencións reais con compañeros que temos que estar explicando en cada momento o desenvolvemento da intervención, uso de ferramentas, etc. Un pouco o que vos explicaba. Compañeros os que non se lle permiten, estes compañeros que non han firmado como funcionarios de carreira, si valen para traballar sin formación, pero non teñen dereitos fundamentais, como as vacacións, permisos, asuntos propios, etc. E, bueno, resumindo, vou lle dar un pouco de paso a David Salgueiro para que entre un pouco máis en detalle no conflicto que temos. Este un pouco o yugo socialista que estamos vivindo no Concello de Vigo, no servicio do Concello de Vigo. Entón, dou paso aquí a David Salgueiro. Venga, gracias.
Bueno, boas tardes a todos. Esa exposición que fixemos que era fai, bueno, fincapé casi todo a problemática que hubo, que levamos pues, os últimos 15 anos prácticamente, que nos levou a situación actual que é totalmente fora de toda credibilidade, porque ningún de nós nos imaginásemos que chegaríamos a estar na situación que está agora mesmo no parque, xa que cando entramos a realidade era diferente, tiñamos unha escala de mando real, máis ou menos, con as súas, bueno, máis ou menos, pero bueno, existía, tiñamos un número de bombeiros operativo que tiña unha experiencia, que nos entrábamos novos, podíamos aprender deles, e todo isto foise perdendo nos últimos 15 anos, chegamos á situación actual na que, como dixo el, non existe unha escala de mando, o xefe está desaparecido, os bombeiros novos estánse quedando sin os referentes, que hai moitos por aquí, de antigos, bueno, traballadores que levan 30 ou 35 anos, que eran os que te ensinaban, que te levaban da man, mirabas realmente o traballo, traballando con eles, que é a única forma de aprender, e agora mesmo eso se está perdendo. O futuro que vemos é moito peor, porque nos próximos 4 anos vanse 40 compañeros, esos 40 compañeros xa non van poder transmitir as novas xeracións todo o que aprenderon, todo o que levan traballado, e de repente, se temos sorte, sacan unha gran oferta pública de emprego, entran esos 30, 40 bombeiros, 50 que fan falta, vamos a topar que en moi pouco tempo vamos a ter un plantel con xente con 5, 6, 7 anos de experiencia ao lado de xente con nula experiencia. E sumado isto, que a escala de mando terá que ocupar alguén. Que pasará o mesmo, estamos na misma roda. Entón, o futuro que ten o Parque Bombeiros é moito máis triste do que estamos a vivir agora mesmo. Vale. Agora mesmo, a solución que temos en riba da mesa, que está a negociar, unha é sacar cara adiante as ofertas de emprego que están paralizadas, que non sabemos por que están paralizadas e non as queren arrancar, que son do ano 2017 e do ano 2018. Despois, queremos que negocien dunha vez por todas, que se senten a negociar as do 2019. Pero nas últimas reunións que tiveron tanto coa concelleira como co xefe de seguridade, non hai ningún tipo de data ni de quedanza por mellorar esta situación. Entón, eles están atados a que teñen un decreto que nos obriga a cubrir unhas horas. Isto cubre todo o problema e xa se fará o que se poda máis adiante. As datas que nos dan están falando en torno a seis meses e un ano para poder arrancar con unha oferta de emprego público. Eso, se podedes imaginar, o que é levar un ano máis nesta situación e seguir que esa roda xigante siga crecendo. Entón, bueno, por parte do Concello, a súa resposta é nula, prácticamente. Falando tamén do que nos queda, do que nos queda en riba da mesa, vale, a recuperación da escala de mando, ¿no? Pois que falábamos antes, que non temos, dándonos realmente do complicado, do perigoso que temos no noso traballo. Os próximos 4 anos, cal podía ser a solución a todo isto? Unha oferta de emprego público decente, amplia, que cubra todas as necesidades, non só as que hai agora, senón as próximas, dos próximos 4 anos, e así intentar acabar con este problema. O Concello que está facendo? Está xogando cun servicio público esencial, que é bombeiros. Está xogando coa nosa integridade física como traballadores. Está xogando co público, está xogando coa cidadanía de Vigo, que cree que ten un servicio que está pagando igual que fai 20, 30 anos, pero que realmente non é o mesmo servicio que fai 20, 30 anos. Donde fai é enganar a esta xente que tanto lle vende, bueno, pues que todo vai moi ben e que no, o Concello de Vigo está un superávit increíble e que, bueno, e que todo funciona correctamente. Por lo menos bombeiros, o que sabemos, funciona realmente mal. Vale, que pedimos nos? Pues nos pedimos que este traballo, por moito que falla falta persoal, que sea feito sempre por un funcionario de carreira que chegue a ese posto por un mérito, por unha capacidade, por unha igualdade. Ningún voluntario vai a chegar con esa capacidade suposta, ningún traballador privado que vai vir aquí contratado sin saber como nin por qué vai a cubrir o noso posto de traballo. Entón, noso que pedimos é que dunha vez por todas este Concello se senta a negociar, se sente cos delegados sindicais e defendan dunha vez por todas o servicio público e o Parque de Bombeiros de Vigo como un servicio público de calidade. Bueno, pouco isto é o que queríamos dicir. Miguel ahora fala un pouco máis do tema a nivel xeral, creo. Bueno, nada, moitísimas gracias por estar aquí. Bueno, boa tarde a todos. Eu o que vou
cambiar un pouco o foco para que entendamos a situación, porque claro, estamos falando do servicio de bombeiros aquí en Vigo, entendendo a situación concreta de Vigo. Pero a raíz das emerxencias nas últimas décadas fai que teñamos que abrir o mapa, que realmente o nivel de emerxencia de coordinación se poda dar e o servizo se poda dar no momento que sea necesario. Que está sucedendo aquí nesta situación? Que as administraciones locais en Serai e as diputacións son as xestoras dos servizos de bombeiros. E sigue mantendo un modelo de traballo que non permite a coordinación natural entre os distintos servizos. Eso que fai? Pois que cando teñamos que traballar solidariamente fora do noso entorno, non traballemos con protocolos coordinados, non nos coñezamos, non nos identifiquemos. Entón, a situación que ten Vigo é importante de ter en valor, porque Vigo é o centro da provincia de Pontevedra a nivel de capacidade de traballo. Vigo tiña que ser un servizo de referencia para toda a provincia de Pontevedra. E aquí o que estamos falando é que a plantilla que temos que ter en Vigo debería ser 149 bombeiros. Estamos 102, pero a realidade é que deberíamos ser o doble. Deberíamos estar rozando os 300 bombeiros. Por que? Porque cando haya que traballar, non somos o parque de referencia de toda a provincia. E cando teñamos que colaborar, temos que ter a capacidade de garantir a seguridade que hai na cidade e colaborar con capacidade donde sea necesario. E para iso tens que ter un servicio que realmente teña capacidade de ser preventivo. Nestes momentos, os servizos de bombeiros existen sobrevivindo. Se manteñen os parques cos mínimos que non cumplen ni cos protocolos que nos mesmos hemos desenrolado para traballar con garantía e para dar un servizo de calidade. Porque iso tamén é algo moi fundamental que temos que entender. Nos somos servidores públicos. Nin producimos, nin consumimos, no sentido de modelo capitalista. Nos o que facemos é poder dar unha garantía a un modelo de sociedade. Como fan os compañeros sanitarios, como fan os educadores, eu entendo que un modelo de sociedade o que ten que dar é dignidade as persoas que viven. E teñen que ter a capacidade natural de ser solidarios. O que se nos está coaccionando esa capacidade de dar ese servizo. Entón, a situación que nos estamos aquí plantexando, como ven, dixo Rubén, non só é laboral, sino tamén é unha visión de que nos propoñemos un modelo. Nos, como colectivo, o ano pasado, a nivel estatal, fixemos un movimento e presentamos unha proposta de lei, de cambio de lei de coordinación de bombeiros no Parlamento de Madrid. O fixemos os bombeiros. É a primeira vez na historia que nos xuntamos todos, entendemos a nosa problemática, entendemos a quen nos debemos, e facemos un traballo e o presentamos políticamente. E a situación que encontramos políticamente é que non queren respostas, non queren mellorar o servizo. E a situación que agora vivimos dentro da situación global, todos sabemos que está aí o recalentamento global. Todos sabemos os incendios que ha habido nas últimas décadas aquí. Son incontrolables. Llevados ao punto de que se inicien, o único que podemos facer é correr. Eso non pode ser un modelo de sociedade moderna. Un modelo de sociedade que dá espalda á natureza. Entón, nós o que queremos é traballar con unha proposta de que dentro do servizo público traballemos con vocación. Unha vocación honesta. E por que profesionais? Porque entendemos que unha persoa que ten que dar a súa vida, ou que polo menos ten que asumir un risco que non ten prezo, ten que ter unha garantía. Eu a un voluntario o recoñezo en un traballo auxiliar, en unha colaboración auxiliar que non ten unha exposición directa. Porque a exposición directa ten que ser por profesionais. Porque nós somos o último recurso. Detrás de nós non ven ninguén. Entón é fundamental que se entenda eso. E a verdade é que é decepcionante a situación que ten o Partido Socialista nesa visión a nivel estatal, porque o que estamos vendo é que o que está potenciando é o modelo militar. Está militarizando as emerxencias. A UME, que é un corpo de militares, de soldados, leva unha inversión nos últimos 4 anos de 3.000 millóns de euros. E están postos en dúas sedes a nivel estatal. E cando chegan os sinistros, chegan a botar agua dende a carretera, porque chegan tarde, non se coordinan e non tragallan cos protocolos que traballamos nós. Porque nós, eu penso que somos un corpo
eminentemente pragmático. Realmente nos nacimos con una necesidad de un modelo de sociedad. E tivemos que encontrar a nosa forma de traballar. Entón, a forma de traballar que temos os bombeiros é en equipos, é en parellas. Tallamos cun protocolo que a escala é de responsabilidade, non é de mando. Nos un xefe de intervención o que fai un traballo de coordinación dentro da intervención e nos asumimos as nosas distintas responsabilidades. E en este modelo no que creemos. E o modelo militar, como ben sabemos, é un modelo autoritario, de orden. Ademais, hai un elemento fundamental. Nos que nos temos que apostar por salvar unha vida, o que valoramos é a vida. A nos nos poden dar unha orden en contra desa vida. Nos vamos a negar a aceptarla. Entón, eso é importante entender, que a visión que se está facendo aquí agora do modelo de emerxencias, en vez de promover un modelo de principios e de valores que sean de iguales para a sociedade, unha sociedade igualitaria, que é como ten que ser, para todos, o que se está promovendo é coller un modelo de garantía e traspasalo a un modelo de autoridade. Isto non funciona así. Ademais, eso, os bombeiros llevamos pois, miles de anos funcionando, a historia xa nos ha dado a razón, xa houve intentos de privatización, xa houve intentos de militarización, e o modelo noso non funciona así. Funciona porque nós realmente estamos aquí porque queremos estar aquí, queremos facelo. Entón, o que hai que facer é darnos a garantía de traballar ben, para que traballemos ben aos cidadáns e podamos promover nación en a prevención, en a educación. Ese é o modelo de sociedade na que creemos. E por parte deste goberno, o que se está facendo é castigarnos. Como estamos sendo rebeldes, porque non estamos aceptando que nos mercenaricen, porque é o que se está facendo agora coa función pública, se decriminou, o que se fixo, un gran decremento do persoal e a xente que está maior, está en chida de horas. Que algo moi importante, as horas extras non existen na función pública. Nos facemos servizos extraordinarios, porque cando chegan 800 horas, no noso caso, se ten que crear unha nova plaza. Se se fan 800 horas o mes, se ten que crear unha nova plaza. Estamos en 40.000 o ano pasado. Que o acordo que nos querían impoñer era sumaba moitísimas máis horas aínda. Entón, este modelo de mercenarizar a función pública, o único que fai é que despois te encontres con que vas a un servidor público na súa faceta este totalmente deprimido, fatigado, porque ti non podes estar hora tras hora, día tras día entrando nunha situación onde sabes que te podes expoñer dunha forma absoluta, estás allí sin valoración. Eso o que fai é que derrumba a garantía da xente que estamos dentro do parque. O sea, nos temos que estar, cando estamos de garda, temos que estar tranquilos, temos que estar descansados, porque cando tengamos que actuar, temos que actuar plenamente. É o que non se entende. O que se nos está facendo é castigar. Por que? Porque exiximos que haya máis xente no servizo público, porque exiximos un mellor servizo público, porque exiximos poder traballar de forma directa cos cidadáns. E que como entendemos que ten que ser o cambio de modelo de servizo público? Nos non temos que competir, nos colaboramos, nos temos que cambiar esos dogmas de valor que hai ahora nesta sociedade, que parece que todo vale dende o egoísmo individual, dende esa visión de que todo pode a pasta. E non, hai que volver a revertir esa situación totalmente neurótica que temos en este modelo de sociedade e volver a recuperar o que queremos ser. Queremos ser servidores, servir con dignidade e facer ben o noso traballo, e non se nos está permitindo. Estamos sendo reivindicativos, estamos denunciando, hemos denunciado por contencioso administrativo, por civil, por proceso penal, o que pasa, claro, a vía legal leva o tempo que leva. E eles o saben. Nos teñen aí no desgaste, nos teñen e veña, e nos impoñen unha situación, e despois é moi triste ver o efecto chamada que están facendo para a xente que quere entrar no servizo público. Porque a sensación que tes é que, mira, ves aquí a facer horas extras. Ves a un servizo público a facer horas extras. Non, é que non se lle pode decir a xente que quere coller unha plaza de bombeiro que ven a gañar diñeiro. Eu teño un soldo digno, eu loito por unha negociación colectiva, pero o que non se pode permitir é que nos mercenaricen. Estei pensando, canto ganas ti, canto gano eu, porque isto non vai disso. Entón, é moi triste que un partido que se di de esquerdas, que eso se perdeu,
fai moito, este facendo unha visión diferente ao modelo da dereita, pero a diferencia moi sutil. A dereita di de cara, estos o fan facendo eso, negociacións que non chegan a ningún sitio. Eu collín a definición de mesas de mantequilla. Chegas ás mesas de negociación e todos os papéis resbalan, todo resbala. Cando apetas un pouco, ou no mellor dos casos, chegas e te contas cunha mesa xa de palla, que a ver se buscas en contas algo dentro da mesa. Non son serios, non respetan, non teñen palabra. O sea, llevamos meses intentando negociar, o anterior concelleiro de Seguridade, Carlos Fon, era unha persoa que, con unha hipocresía absoluta, e agora nos encontramos co seguinte nivel, que é Elena Espinosa, que escoita, pero non fala. Entón, claro, pasan os meses, pasan os anos, e a situación é dramática. E o único que estamos esperando a que suceda é unha traxedia, é que iso é injusto totalmente. Non se pode traballar con esa tensión, e non se lle pode decir aos vigueses que vimos na cidade máis fermosa do mundo, o alcantarillado está cho de merda, falando en plata. Entende? Entón, aquí hai que ser serios, aquí hai que ter unha visión adulta da situación, e o que nos propoñemos é unha movilización honesta, e además quero agradecer esta intervención, porque teño que fundamentar que o fagamos na rúa, que o fagamos cara a cara, e que nos recoñezamos de igual a igual, no sentido de que aquí hai unha loita de unha sociedade digna, e para a dignidade o chan é o mesmo para todos, non hai diferenzas. Entón, nada, agradecer moito a intervención. Pois, moitas grazas a todos. Podemos abrir unha quenda de palabra agora, por se alguén quere intervir, preguntar alguna cousa.